Ola, imos rematar o tema co último apartado que é o que vai sobre a Guerra Civil. Correspóndese coa composición histórica número 18. Entón, antes de entrar en detalle en como xurde o conflito bélico, imos poñer un pouco en contexto os anos anteriores, vale? Aínda que non vos entrar especificamente en Abao, é importante que entendedes isto para poder comprender a guerra. Entón, en 1933, nas eleccións que houbera, se recordades, triunfaban os partidos de dereitas. Conseguiran moitísimos votos a CEDA, de Xil Robles, e tamén o Partido Radical de Lerroux. Entón, chegan a un acordo, Lerroux e Gil Robles, polo cal o goberno ia estar nas mans do Partido Radical, dos republicanos, pero a cambio a CEDA lle ia apoialo no Parlamento, vale? Cales foron as medidas principais que se levaron a cabo? O que se coñece como políticas contrarreformistas, porque o que fixeron foi botar abaixo todos os avances logrados no bienio anterior. Isto fai que o malestar social que será latente vaia a máis. Había un clima totalmente conflictivo con moitísimas folgas. Ante esta situación, no 1934, Gil Robles presiona moitísimo o goberno, Gil Robles, recordade, o líder da CEDA, e dille que vai deixar de prestarlle apoio no Parlamento se non pode entrar a CEDA no goberno con algún ministro. Claro, Lerroux, sin o apoio da CEDA, non tiña o apoio suficiente no Parlamento, entón non podería levar a cabo as súas políticas. Entón permite que entre a CEDA, que era un partido totalmente de dereitas e que non era republicano, entón permite que entre no goberno e isto xa é o detonante para un malestar moi forte entre as forzas da esquerda. As protestas a partir de 1934 van en aumento e comezamos a ver protestas que toman un cariz bastante radical. Dentro das protestas de 1934 vou destacar tres. Por un lado, a folga xeral que organiza a UGT ten bastante éxito en algunhas zonas, tanto que o goberno non lle queda outro remedio que declarar o estado de guerra. Entón, o exército entra nos diferentes territorios onde a folga tivera éxito e neutraliza con unha represión moi dura estes focos. Eso por un lado. Por outro lado, en Cataluña tamén aumentan as protestas. E son protestas de dous tipos. Por un lado, os obreiros que se rebelan, organizan unha folga xeral que ten bastante éxito. E por outro lado, a nivel político, a Generalitat sublévase en contra do goberno. Reacciona en contra do goberno da CEDA e de Lerroux e o seu líder, Companys, o que fai é declarar o Estado catalán. Ante esta situación, o goberno central actúa con moitísima represión e o que acaba facendo é suprimir o Estatuto de Autonomía, o que vai causar moitísimo malestar dentro de Cataluña. E o terceiro foco, pero non menos importante, ao contrario, é o que se coñece como a Revolución de Asturias. Tamén no 1934, en Asturias, o movemento obreiro organízase, fórmase unha gran insurrección, xa un movemento revolucionario tan forte que o goberno non lle queda outro remedio que enviar tropas, vale? Envía as tropas, en parte, as tropas de África, os africanistas, e esta sublevación é controlada polo exército, que estaba liderado polo general Franco, vale? Entón, hai que entender a situación prebélica tendo en conta todos estes acontecementos de 1934. Todos son reprimidos con moita forza, pero deixan moitísimo malestar na sociedade, vale? E o goberno, despois de superar todas estas protestas, superar entre comillas, dase conta que é moi inestable, que cada vez ten menos apoios, ten moitísimas dificultades e non lle queda outro remedio que convocar eleccións.
Así é como chegamos ás eleccións que tedes aí na presentación de 1936, vale? Para estas eleccións, as esquerdas organízanse e forman unha coalición que se denomina Fronte Popular, no que póñense de acordo os partidos republicanos de esquerda, os socialistas e os comunistas, cun programa bastante moderado para contentar a todas estas forzas e que o que buscan, por un lado, é a amnistía para todos os que estaban na cárcere despois dos sucesos de 1934, todos esos sucesos que vos acabo de mencionar, a folga xeral do UGT, a cuestión catalana e, sobre todo, a Revolución de Asturias, e, por outra banda, a Fronte Nacional tamén o que busca é recuperar toda a política reformista do bienio anterior, vale? As dereitas, pola súa banda, pois non acaban de organizarse, vale? Por un lado, atopamos a CEDA, que intenta facer unha especie de coalición de dereitas a escala nacional, pero fracasa. Por outro lado, atopámonos o que se denomina Bloque Nacional, que era xa un bloque xurdido máis da extrema dereita, que o que buscaba tamén era agrupar a todas as dereitas dentro del, pero tampouco consegue e, ademais, a maiores está a Falanxe, vale? A campaña electoral, como podedes supoñer, é unha campaña moi axitada, con moita violencia verbal por parte dos políticos, é dicir, estamos nun clima xa de moitísimo malestar social, pero tamén malestar político, vale? Nesta situación, como tedes aí, gañan as eleccións a Fronte Popular, vale? Tedes aí vedes a distribución de escanos, onde claramente a maioría ten a Fronte Popular. Nesa situación, esta Fronte Popular disponse a formar goberno. Destitúese como presidente da República a Alcalá Zamora e no seu lugar nomease a Manuel Azaña e a Santiago Casares Quiroga como presidente do goberno. Que empezan a facer? O primeiro paso case que toman o goberno da Fronte Popular é dispersar aos xenerais máis contrarios á República. Dentro destes xenerais estaba, por suposto, Franco, tamén o xeneral Sanjurjo, Mola, porque xa había sospeitas de que se estaban organizando e de que estaban intentando tramar un golpe de Estado. Entón, o que quere facer o goberno republicano é dispersalos para botar abaixo esa sublevación. Por outro lado, tamén, o que intentan facer é volver a levar a cabo a política reformista do bienio anterior, vale? A dereita, como responde ante esta victoria do Fronte Popular, ante todas as medidas que están intentando poñer a cabo? Pois intentan conseguir o poder dunha forma violenta, mediante proxectos golpistas, vale? Sobre todo liderados por militares, fundamentalmente por Emilio Mola. A Falanxe, ademais, pola súa banda, que non conseguira ningunha representación parlamentaria, incrementa moitísimo o número de afiliados, aproveitándose dese medo á revolución social, e empeza a poñer en práctica o que se coñece como dialéctica dos puños e as pistolas, é dicir, con diferentes accións violentas o que queren é provocar as organizacións de esquerdas para así ter unha xustificación para botar abaixo o goberno da Fronte Popular. Toda esta situación da Falanxe fai que Xosé Antonio Primo de Rivera sexa encarcerado. Toda esta crise que estamos comentando, toda esta dicotomía xa bastante clara entre dous bandos moi marcados, acelérase xa moitísimo cando un grupo de dereitas o que fan é asasinar
a un garda de asalto que ademais era tamén era militante da esquerda, que se chama Xosé Castillo. Como represalia a este asasinato, un grupo de gardas de asalto, recordade que a garda de asalto era a forza para controlar a orde pública que se creara na Constitución do 31, vale? Como contraposición á garda civil. Entón, é un grupo de gardas de asalto que fan para contrarrestar ou como represalia o asasinato de José Castillo e asasinar o deputado de dereitas Calvo Sotelo, o 13 de xullo, un día despois, vale? Isto xa é un detonante do que será o conflito armado. Unha vez que se asasina Calvo Sotelo, empeza a haber moitísimo malestar e máis o enterro de Calvo Sotelo é xa unha manifestación política aberta en contra da República e incluso podemos dicir que é unha declaración de guerra, vale? Vou ler un fragmento que aparece no libro de como se proclama ou como se defende o que hai que facer no enterro de Calvo Sotelo, vale? O que vos dicía, nese enterro que foi un multitudinario, saludando co brazo en alto, saúdo fascista, Antonio Goicoechea, que era un militante moi activo de Renovación Española, declara: ante Deus que nos oe e nos ve, empeñamos solemne xuramento de consagrar a nosa vida a este triplo labor, imitar o teu exemplo, vingar a túa morte, salvar España, vale? É dicir, está xurando seguir o exemplo de Calvo Sotelo, ese deputado de dereitas, moi importante, vingar a súa morte, aquí xa nos está dando un matiz violento e ademais salvar España. Fixadevos que xa se introduce ese concepto de salvar a España da revolución. E continúa dicindo que todo é un e o mesmo, porque salvar España será vingar a túa morte e imitar o teu exemplo será o camiño máis seguro para salvar España. Vale? Entón, creo que con isto queda bastante claro o clima de tensión que se vive e que, xa vos digo, a partir do asasinato de Calvo Sotelo xa é unha situación moi insostible. Vale? Así, o 17 de xullo, as tropas que estaban situadas no protectorado de Marrocos, tedes aí o mapa, esa zona en cor amarela no norte de África, levántanse en contra da República. E o 18, estas tropas levántanse, pero xa dentro da península. Entre o 18 e o 20 de xullo, o alzamento militar vai se estendendo por todo o territorio español con resultados moi diversos, como tedes aí recollido tamén con esas dúas cores no mapa da península. O alzamento triunfa en parte de Andalucía, onde o xeneral Queipo de Llano se fixo co poder en Sevilla, tamén en Navarra, aí liderado polo xeneral Mola, Cabanellas logra dominar a maior parte de Aragón, como vedes aí no mapa, e tamén consiguen facerse co poder en Castela e León, a Rioxa, Galicia, Canarias, Mallorca e parte de Andalucía. Vale? Entón, parte de Extremadura. Entón, vedes como aqueles xenerais que o primeiro que fai o goberno é dispersar pola península, agora aproveitan e levántanse nesas zonas nas que foran mandados, vale? Que ocorre co bando republicano? Pois as grandes cidades en xeral, destaca Madrid, Barcelona, Valencia, as zonas industriais que eran profundamente obreiras, Asturias, País Vasco, Cataluña, aí sí que a sublevación militar é abortada, non ten ningún éxito, porque a ideoloxía predominante nestas zonas era ideoloxía republicana, ideoloxía obreira e socialista, vale? En eses sitios, tanto parte do exército, que sí que se mantén fiel á República, como as forzas de orde pública, sobre todo
a Garda de Asalto, incluso a Garda Civil, son fiéis á República, son fiéis ao goberno que conseguirá gañar nas eleccións. Entón, isto fai que non se poda, que non teña éxito a sublevación e, ademais, moi importante, hai unha forte resistencia popular ao levantamento, sobre todo a través de diferentes milicianos, vale? E tamén nas organizacións políticas e sindicais. Inténtase negociar cos sublevados sen ningún éxito e finalmente o goberno republicano, que estaba en mans de Xosé Giral, non lle queda outro remedio, pese a que el non era nada favorable, que repartir armas aos militantes das organizacións obreiras, porque o avance militar dos sublevados era unha constante. Entón, chegados a ese punto, o inicio do goberno republicano tarda un pouco en reaccionar ante a sublevación, restanlle importancia, pero coa evolución dos días, cando ven que a sublevación está tendo éxito nesas zonas que xa mencionamos, que está expandíndose, pois o goberno republicano non lle queda outro remedio, por dicir así, que darlles armas aos seus milicianos. Bueno, entón vemos perfectamente que este conflito ten dous bandos moi marcados, vale? O seguinte que vos piden na composición que expliquedes cales son eses dous bandos. Por un lado, o bando dos sublevados, ou como eles se denominan, o bando nacional, está formado polos oficiais intermedios do exército de terra, do exército de terra. Veremos despois como tanto a Armada como a aviación siguen sendo fiéis á República. E dentro do exército de terra son os oficiais intermedios, os que sí que se adhiren ao bando nacional. A Garda Civil tamén, en gran maioría, as masas católicas e conservadoras, aí podemos falar da CEDA, dos monárquicos, dos falanxistas, dos carlistas, tamén os pequenos e medianos terratenentes, porque eran a maioría, estes pequenos e medianos terratenentes, eran a maioría de poboación do norte, sobre todo no caso de Galicia, Castela e León, Aragón, Navarra, por eso nestas rexións triunfa o bando sublevado. E tamén temos que falar da Igrexa, vale? A Igrexa califica o movemento militar como unha cruzada contra o comunismo, xa dende os primeiros pasos do levantamento, e defenden que este bando nacional o que vai facer é defender a fe católica, a tradición e a orde social. A Igrexa nunca critica a sublevación, senón que ao contrario deféndea, por dicilo así, vale? No que se refire ao bando republicano, pois está formado fundamentalmente por as forzas constituídas polos xenerais do exército de terra, a Armada, a Mariñeiría, a aviación, a Garda de Asalto, tamén todos os partidos de esquerda, e no que se refire á sociedade fundamentalmente é defendido polos obreiros, pola pequena burguesía e tamén por todos os xornaleiros do sur. Vale? Entón, está moi claramente delimitado en toda a península, coincide case ao 100% os grupos sociais que apoian a cada un dos bandos, vale? E cada un destes grupos defendendo os seus propios intereses. Que ocorre coa Guerra Civil? Que non é un conflito só a nivel interno de España, sino que tamén empeza a orixinar implicacións internacionais, debido a que neste momento en toda Europa había moitísimas tensións políticas, vale? Sobre todo porque en Italia, en Alemaña, estaba en auxe o fascismo, o nazismo para Alemania, o que provocaba unha gran preocupación en países como Gran Bretaña, Francia. Que deciden facer estas potencias? Pois non darlle un carácter internacional á Guerra Civil Española para que así este conflito non se estendese polo resto de Europa. Había medo a unha segunda guerra
a nivel europeo, a nivel mundial, entón decídese acordar o que se denomina o Comité de Non Intervención, xa ao inicio da guerra, no 36. Este Comité de Non Intervención era un acordo coas potencias fascistas, é dicir, sobre todo con Italia e con Alemania, polo cal tiñan prohibido enviar armas ou homes a ningún dos dous bandos, é dicir, ningún país europeo podíase implicar na guerra, nin sequera axudar con armas ou con algún tipo de exército. Que ocorre? Supoño que é o coñecido por todos. Italia e Alemaña, que simpatizaban moitísimo ideolóxicamente cos sublevados, non cumpren para nada o establecido e dende o primeiro momento proporcionan axuda aos sublevados, tanto material bélico como homes voluntarios que entran na guerra. Italia, con Mussolini á cabeza, estaba interesadísima en que España fose tamén fasen os sublevados e fose un réxime tamén de orientación fascista, porque unha das ideas que tiña Mussolini era lograr un imperio de dominio fascista ao longo do Mediterráneo, polo que España era un país clave para conseguir este imperio fascista mediterráneo. Entón, Italia envía un gran corpo de voluntarios, que son os que se coñecen como camisas negras. Tamén Portugal, recordad que en Portugal neste momento está unha ditadura, tamén envía tropas que son os que se coñecen como viriatos, que foron 10.000 voluntarios. É moi importante, a Alemanha nazi de Hitler tamén ten un papel fundamental, xa que é fundamental para que os sublevados poidan atravesar o Estreito de Gibraltar. Recordade que os sublevados se sublevan no protectorado de Marrocos, vale? Franco estaba en Canarias, dende Canarias viaxa a Marrocos tamén para ali facerse co control e claro, eles necesitaban pasar a península. Que ocorre? Que a Armada xa vimos que quedara do bando republicano. Entón aquí é onde entra Alemaña, gracias á Armada, gracias ás forzas alemanas, puideron atravesar o estreito, vale? Por que tiña interés Hitler na Guerra Española? Sobre todo porque querían illar a Francia, que nese momento estaba sendo bastante forzada xa por Alemaña, entón quería que Francia quedase illada e que non tivese un aliado en España, vale? Entón, fundamentalmente o que fan é mandar o seu novo material militar, que tamén lle sirve para probalo, pensando xa nun contexto de guerra europea, tamén introducen novas tácticas, envían un montón de carros de combate e co coñecido por todos as forzas de defensa aérea e de aviación, que é a que se coñece como Lexión Cóndor. Pusemos aí a imaxe de Guernica tras o bombardeo destas tropas nazis, vale? Que lle ocorre á República? Que en contraste, o bando nacional case non tivo apoios. Francia axudou a República nos inicios de todo, antes do acordo de non intervención, e unha vez que se firma este acordo pecha as fronteiras. Isto é un gran problema para os españois que querían republicanos, que querían salvarse, que quedaran no bando sublevado e que querían fuxir a Francia. Claro, non contan con ningún apoio deste país e é elles moi difícil entrar nel, vale? Gran Bretaña estaba cun medo atroz a que houbese un conflito internacional. Pensad que, claro, nos países europeos a Primeira Guerra Mundial era todavía unha experiencia moi recente, moi traumática, e Gran Bretaña e Francia querían evitar unha repetición do conflito a toda costa, e entón intentou illar o conflito español e non involucrarse o máis mínimo, pese a que acabamos de ver que os fascistas non cumpriron ese acordo de non intervención.
A excepción xeral do que se atopou o bando republicano foi o caso de México. En México había un goberno moi afín ao da República que trasladou apoio en armas e tamén apoio diplomático. E tamén hai que destacar por encima de todo o caso da Unión Soviética de Stalin. O inicio foi bastante prudente, intentou non involucrarse no conflito, polo mesmo para non entrar en conflito, en guerra cos fascistas, con Hitler e con Mussolini, pero unha vez que ve a URSS que estes dous países, Italia e Alemaña, non estaban cumprindo o acordo de non intervención, aí sí que se decide entrar no conflito, tamén debido ás presións internas dentro do partido comunista, que lle estaban dicindo a Stalin que había que colaborar co goberno da República. Entón, empezan a axudarlles, envían asesores militares, envían armas, tamén moi importante neste momento, envíanlle axuda económica ao Banco de España, vale? E ademais, un pouco a marxe de países, temos que destacar o caso das brigadas internacionais, que eran forzas formadas por voluntarios procedentes de moitísimos países e que estaban estimulados pola Internacional Comunista. E o que buscaban era defender a causa republicana fronte á ameaza do fascismo que habían como unha ameaza internacional. As brigadas internacionais supuxeron entre 40 e 60.000 homes e mulleres e, foron unha axuda fundamental para a República, vale? Ata aquí é o que vos entra en abao sobre a Guerra Civil, vale? Se vos fixades, neste tema non abordamos nin as fases, nin a victoria, porque iso queda xa para o seguinte tema que é o do franquismo.